E agora vamos dar paso aos nosos compañeiros do CEIP Cruz Budiño, que veñen dende o Porriño. Temos preparadas e preparados a Iria, a Laura, a Dani e a Wally, e vannos ofrecer, pois, a súa sección. Preparadas? Pois, cando que irades. Wally, abre el... Bos días, aquí estamos Dani, Iria, Laura e eu, que son Wally, en Ponte nas Ondas, representando a Radio Activa, a radio do noso cole, o CEIP Cruz Budiño. Hoxe traemos vos o noso programa Músicas de Raíz, que é un programa no que exploraremos o patrimonio musical da nosa terra. Imos falar sobre 4 cancións galegas, todas moi recentes, pero baseadas na tradición e o folclore galego. Estades preparados? Pois imos aló! O primeiro tema que imos escoitar é do pianista Abe Rábade e titúlase Carballesa de Duir, que está incluído no seu novo disco Botánica. Botánica é un disco composto por 14 temas, que une o piano e outros instrumentos clásicos, coa percusión e canto tradicional galego. En Botánica canta David Salvado, un cantante de música tradicional. Esta canción recolle cantigas populares e así di unha delas. Antoniño, se te fores, deixame unha relembranza, en cada carballo verde un ramiño de esperanza. A carballesa é un tipo de muiñeira, típico no interior de Galicia. O mozo actúa como se tratase nun cortexo, ao rendir homenaxe á muller, que se move de maneira delicada. Por certo, sabedes que Abe Rábade ten 15 discos? E ademais colabora noutros de outros artistas, como por exemplo no novo disco do cantante portugués gañador de Eurovisión, Salvador Sobral, ao que tivemos a gran sorte de entrevistar o ano pasado. Deixamos vos xa con Carballesa de Duir. Carballo verde, un ramiño de esperanza. Estades escoitando Músicas de Raíz, un programa de Radio Activa, a radio do CEIP Cruz Budiño.
A segunda canción é Danza de Espadas, de Carlos Núñez, que saiu a finais do ano 2022. Sabedes quen é Carlos Núñez? A verdade é que non moito. Carlos Núñez é un gaiteiro galego moi famoso. Sabedes que gañou un premio Ondas? Sí, é un gran referente da música galega. Agora falaremos sobre o seu novo videoclip. A peza gravouna de forma íntegra en Marín. Participan máis de medio centenar de danzantes da agrupación Megas e Trasgos e do grupo Santa Cecilia. O vídeo amosa ademais o labirinto de Mogor, que moitos especialistas relacionan coas danzas na prehistoria, e tamén a gaita de Mogor, que durante moitas xeracións acompañou esta danza. Ademais, a danza de espadas é un baile tradicional de moitos lugares mariñeiros de Galicia e España, como por exemplo Euskadi, Huelva. Aquí tedes xa a danza de espadas de Carlos Núñez. Radio Activa, a túa radio amiga. Día de San Roque en Cambre, na capilla do exército, de parola cunha nena. A continuación imos escoitar a canción Maneo de Cambre, das galegas Sabela Camaño e Antía Ameixeiras, cantada por Silvia Pérez Cruz. Queredes coñecer a historia desta canción? Dani, podes explicarnos algo máis? Esta canción foi recollida por Suso Fernández en Venezuela. É un tema tradicional da Costa da Morte que viaxou coa emigración a outro lado do Atlántico. Esta canción fala do anelo e a pérdida. A cantante que ides escoitar é Silvia Pérez Cruz, unha cantante e compositora catalá que recibiu en 2022 o Premio Nacional das Músicas Actuais. O maneo xurde como unha variante da xota na zona de Bergantiños, na Costa da Morte e na comarca de Ordes. A principal diferenza do maneo co resto de xotas atópase nos característicos, arrastres executados nos puntos de diante para atrás. Estes puntos son marcados por un único guía, mentres que os que executan o baile acomódanse en dúas filas, unha de homes e outra de mulleres. As pandeiretas son fundamentais para este baile, pois a súa música é interpretada exclusivamente polas mesmas. A música pódese dividir en dúas partes. A primeira é máis pausada, na que se distinguen 3 tempos, un forte e 2 débiles. Para saber en que parte realizar as arrastradas executan a chamada xota, de 5 ou tamén a xota de 4. Imos escoitar xa o Maneo de Cambre, de Camaño e Ameixeiras. Trae o corazón aberto, ay, el de la
Seguides escoitando Músicas de Raíz, un programa de Radio Activa, feita dende a escola e como mola. Eu canto para olvidar, eu canto para olvidar, eu canto para olvidar, eu canto para olvidar as penas que levo dentro, as penas que levo dentro, para así non me matare. A Virxe do Porto. E agora escoitaredes a Virxe do Portobello, cantada por Rosalén e Tanxugueiras. Esta colaboración está recollida no novo disco titulado Matriz, de Rosalén. É un disco que mestura influencias do folclore e mostra respecto aos diferentes recunchos e culturas españolas. Podemos escoitar linguas como o éuscaro, o catalán, o castelán e o galego. Moita diversidade. Contasnos algo máis, Iria? Pois sí, esta canción, como ides escoitar, trata o tema dos mariñeiros e do mar. As tanxugueiras ensinaronlla a Rosalén, despois de escoitarlla a cantareira Rosa de Moscoso. Así mesmo, na grabación podemos escoitar as pandeiretas, que están tocadas polo cantante Xavier Díaz. Damos paso a Rosalén e Tanxugueiras con A Virxe do Portobello. Cara para o mar, a Virxe do Portobello ten a cara para o mar, para ver os mariñeiros, para ver os mariñeiros cuando veñen de pescar. Polo mar abaixo vai o meu amor, polo mar abaixo vai o meu ben, polo mar abaixo vai unha barquiña moi achegadiña á vía do tren. E ata aquí chegou o noso programa Músicas de Raíz. Foi un placer estar hoxe aquí, compartindo con todas e todos vós neste Día Mundial da Radio e tendendo unha ponte radiofónica de unión entre todos os coles. Fomos Walid, Dani, Laura e eu, que son Iria. Esperamos que vos gustara o noso traballo e escoitámonos en Radio Activa, a radio do CEIP Cruz Budiño. Adeus! Polo mar abaixo vai o meu amor, polo mar abaixo